as cousas. Imos precisamente arrancar falando de armas. Os estivemos, como viron, nunha coñecida armería de Santiago e decía 20.000, ao redor de 20.000 licencias de armas para caza, 20.000 para tiro deportivo e máis de 700 persoas en Galicia teñen licencia para armas de defensa persoal. Manel, Raquel, creo que dominades un pouco estes datos. Cales son os requisitos para que un poida mercar un arma? Bueno, isto ten unha primeiro que explicar que non se teñen que ter os mesmos requisitos segundo o tipo de armas. Hai varias categorías. Esta é arma curta, non? Vale, arma curta, é dicir, unha pistola, un revólver, o que vemos habitualmente nas películas, ou pegado na cintura dun policía. Bueno, pois para eso hai 755 persoas que teñen en Galicia que teñen unha licencia, que é unha licencia tipo E, chámase tipo E. Despois, falando de armas largas, a típica escopeta de caza que os cazadores, que xente que nos este vendo que vai a cazar, pois son, sumando os deportivos máis cazadores, unhas 74.000 licencias en Galicia. Fixadevos que diferencia, estamos falando, as armas curtas son un número moi pouquiño e cada vez é máis restrictivo. Pero hai que acreditar unha necesidade perante a Garda Civil, Por suposto, hai que pasar un psicotécnico, e hai que acreditar, hai que ter a guía da arma, hai que ter un sitio específico para guardala, é dicir, non podes ter a arma e tela guardada nun caixón, tens que ter un armeiro na túa casa e, ademais, tens que xustificar que necesitas ese arma. Non estamos falando das armas que te... máis, non se poden ter antecedentes. Bueno, por suposto. Pero cales son os motivos que poden justificar que unha persoa de seguridade, por exemplo, un xolleiro, un banqueiro... Un xolleiro, un banqueiro... Abogados, por exemplo, abogados que participaran nalgún caso complicado que puidera ter consecuencias de poñerlle en perigo a súa vida, non? Que puidera sufrir ameazas, pero xa vos digo, son casos moi tasados, pero fixadevos ben que entre as cifras, hai cifras que son máis chamativas todavía. Hai 88 menores de edad en Galicia que teñen permiso de armas, só poden utilizalas, teñen que ter máis de 14 anos e teñen que utilizalas con supervisión de adulto, pero hai outra cifra que a min me resulta un pouquiño máis inquiedante. Desas 74.000 licencias de arma larga de escopetas, hai 1.300 galegos e galegas, pero sobre todo galegos porque son case sempre homes, 1.300 posuidores de licencia de armas que teñen máis de 80 anos. Máis de 80? Máis de 80 anos, é dicir, estamos falando de xente dunha certa idade que aínda ten esa licencia de armas. Por certo, teñen que pasar o seu psicotécnico. Claro, despois, se ese psicotécnico é máis ou menos axeitado, esa xa é outra historia. Home, aí hai un... Vamos a ver, eu quero decir en primeiro lugar que non son partidario de eso, incluso tendo en conta a excepcionalidade de algunhas persoas, como di Manel, non? Pero, bueno, temos un exemplo que é o de Estados Unidos, que hai unha criminalidade terrible. Logo, unha arma... Supoño que son escasísimos os momentos en que te pode proteger, o que te pode meter nun problema. Tamén. Eso é... Home, logo, se tivese que ser un pouco irónico, diría que debe haber como 70 entre armas de caza e as curtas, as longas e tal, debe haber como 70.000 tipos en Galicia armados. Deamos un golpe de Estado. Non, e hai un factor que non se ten en conta en estas cifras, é dicir, que son as armas que non aparecen rexistradas. As armas que forman parte do que se chama o mercado negro. Hoxe en día é bastante máis raro, ata fai un par de décadas había un certo tráfico entre a fronteira portuguesa e Galicia, e durante... como unha especie de herdanza dos anos 60 e 70, o que se chamaban as pistolas de señorita. Ese era o nome que tiñan, son as armas dun calibre dun 6,5, é un calibre pequeno, unha arma de levar nun bolso, por eso se chaman pistolas de señorita. Hoxe en día, seguramente, a maioría desas armas estarán nun estado lamentable, non se poderán utilizar, pero ten que quedar un certo número de armas. Ou tamén no depósito do Servicio de Intervención de Armas da Garda Civil, eu tive unha ocasión unha vez de entrar a gravar ali, impresionante todo o que hai decomisado ou entregado por propia vontade. Non sei se no público alguén ten armas na casa. A ver. Tites armas, pero deixe ir coller un micro. Encántame o sillón de Juan porque é movible, Sí, Son todos, levan rodas, todos se moven. É de balines, din por aí. Boa tarde. Tú tes armas na casa? Sí, era de meu pai, porque meu pai xa non recollía, o sea, non tiña as
bueno, non podía tela polo psicotécnico, entón, pois, heredena eu, e, bueno, tío, na Carmen, pois, algún día me apetece, senón... Pero pregunto, hai que ter unha licencia de... Pero son armas de caza. Sí, armas de caza. Claro, que como dixeches, algún día me apetece, estábamos falando de pistolas e estaba preocupado. Armas de caza, o sea, hai que ter unha licencia de caza Claro, e unha licencia... E para conseguir esa licenza, que tipo de examen... Hai que pasar un examen. E como é ese psicotécnico, como é ese examen? É dicir, calquera persoa cun nivel cultural mínimo pode acceder á licenza ou non? Os estudios, o sea, hai que estar... Hai que Que estudiar. che preguntaban? Para a licencia de armas, que tipo de armas hai, que che pasa se andas con armas ilegales, Supoño que tamén medidas de seguridade, non? Medidas de seguridade, que tes unha norma, non vale cazar en calquera lado, que, o sea... E como atendes guardada na vosa casa? Nun armero. E tes chave do armero a tes o ti? Sí. Ah, vale, bueno. E que ten acceso a esa chave do armero? Amiga. Ti cando queres que paremos tus preguntas, Ismo, É que non sabía que viñas un examen. Pero entón eu entendo que agora esta esa arma e ti non renovache a licencia porque non vas cazar. No, renova a licencia renova todos os anos. Vale, renóvala. Senón non podrías nin sacarla da casa, ou é para a tiro deportivo ou caza, senón a arma non a podes mover da casa. O que si entendo, se quixeras ter como recordo, poderíala inutilizar, non? Sí. E mantela na casa. Sí, perforaría enche e tirala na casa de recuerdo, pero non estará inutilizada, non valdría para nada. Alguén máis ten armas por aquí? Ti tamén tes? Outra, veña, vale. En serio? Quieto. Despois nos sorprendemos e... Pero non as traes aquí, non? No. Vale. Non Tranquila. son miña, non teño permiso, meu marido. Ah, vale. Son do teu marido. É cazador. Sí, E que ten... Non sei como se chaman, escopetas. escopeta. Escopetas de caza. Sí. Vale, cantas ten? Non sei se pode dicir. Non sei, o armero non vou. Vale, Está tenas un prohibido. armero. Sí. Alguén máis ten armas na casa? Pero non diga É eso. ilegal. A ver, queres que vaya ou non vou? Ah, para. Espera. A ver se do chegado De hasta ali. balíns. Cuidado. Eso es outra. Se alguén ten máis ten armas, que se vai poñendo por aí. No, é que dixo unha señora, ten este home, pero sen permiso. De balinas desa de aire comprimido. Eso, De aire comprimido, eso de balín. No hace falta nada, me parece. Eu non o sei, alguén Creo sabe que si... Non. Creo que no, No, para as armas de aire comprimido, as armas de balíns, Sí. como se chaman habitualmente, non fai falta ter permiso. Ahora, se tes outras armas que xa non sexan de balíns, eu xa non me meto. Aquí en Santiago, todo. Eu quero preguntarlle, por que a ten? Para que queres a escopeta de balíns? Pues Xoga con ela. tirarme un rato ou calquera No, home, non, eso non se pode ter para tirarlle un rato. A eso non. Eu entendo que pode ser para facer prácticas de tiro deportivo, ou tirarle unha lata ou algo. Sí, xusto, así. Seguro? Sí, que prefires que cortemos esa parte, non? Igual. Malo que o programa en directo. Ten netos. Non vou seguir xoga con preguntando no netos. público. Estás abrindo un melón. Que baixo, señor. Ven para cá, senta aí, anda. Eu, desde logo, despois do que acaba de contar o compañero, non me daría unha licenza a min mesmo. É dicir, eu sou un tipo torpe e seguro que me metía en problemas. Eu non o faría, non. Pois, sin embargo, eu, Antón, a ti vexote de pistoleiro. De pistoleiro. Ten esa estética, sabes, de xusticeiro. De xusticeiro. Agora aquí Tipo unha John soa Wayne. Sí, eu son a lei. Te imaginas Antón Reixa? Sí, Eu imagino. non podo decir eso nunca. Nunca podo decir eso. Bueno, pois imos falar agora con Salvador González, que rexenta un auténtico templo de réplicas de armas en Boiro. El vende fusiles, pistolas, espadas, katanas, ten de todo. Hola, moi boa tarde. Hola, boas tardes. Boa tarde. Para levar algo da túa tenda non fai falla permiso ningún, non? Ou sí? Nada, non necesitamos ningún tipo de permiso. Pero porque non serán armas de... Vou decir, que se me entenda, de verdade, serán réplicas, Claro, son réplicas. ou outro tipo de armas, non? Son réplicas e traballamos armas de aire comprimido que son cuarta categoría, que esas despois hai nas que registrar no ayuntamiento correspondiente. Ajá. Salvador, mira, eu teño unha pregunta que é unha cousa que me desperta moitísima curiosidade. Vende réplicas que supoño que son o máis parecidas posibles ás armas de verdade, pero como se pode identificar a simple vista, se pode identificar de alguna maneira, como se diferencia un arma de verdade dunha desas de mentira que vendes ti? Se poden diferenciar a simple vista? Pois a verdade é que é bastante complicado. Concho? É bastante complicado. Sí, as fan moi ben, os pesos, os materiales,
A ver, son armas que non podes modificar para que disparen nada, pero estéticamente sí que son casi reales. Eu quero preguntarlle a Salva, moitas veces vemos nos xornais tentativa de atraco ou alguén que tenta roubar e vai cun arma falsa. Entón, eu quero saber, Salva, si te algunha vez recibiches na tenda algún cliente... Non se atracou un banco. Non, se recibiu na tenda algún cliente sospeitoso que digas, este home ou esta muller, para que quere ese arma? Ou se algunha vez te viches envolto en algunha investigación policial porque unha desas réplicas acabou para tentar facer o mal. Pois non, por agora non tuve un problema por agora con ningún tipo de problema dese tipo. Pero, bueno, un arma que é simulada, pois non cabe duda que pode chegar a causar un equívoco. Un pouco de... Claro. Que tipo de problemas, non? ¿Qué tipo de público amosa interese por estas réplicas de armas? Pois é que o problema que aquí tes desde coleccionistas, a xente de videoxogos, a xente que despois entrena con elas, porque é unha maneira moi económica de facer tiro. Fanse partidas, porque estos a xente usaos para entrenar e xogar entre eles, o sea que lle podes disparar a outra persona guardando unhas medidas de seguridade, sobre todo gafas, todo eso. Salvador, porque hai un montón de xente xa xogando con isto. Claro, hai un uso, Manel, hai un uso que supoño que ti tamén agora coñecerás, porque estás adaptando moitas novelas á tele, que na tele de ficción e no cinema usamos esas armas de fogueo, replicadas, fogueo e esas cousas. Que ollo que o fogueo tamén ten os usos reales. Pero, Salvador, que eu che quería preguntar, porque claro, estás falando, para que a xente o entenda, non? Porque dis, a xente xoga con elas, porque estamos falando do airsoft, non? É dicir, esa modalidade que se disparan, que non se... modalidade deportiva. Claro, que non se dispara munición de verdade, sino que se disparan unhas boliñas de plástico que levan pintura dentro. Vale, claro, porque senón a xente... No, estas son macizas. Perdón, esas son? Macizas. Estas son macizas. Pero eso ten que doler. No, doi menos que as de pintura. Seguro, doe menos. Hai que ir protegidos, hai que levar os ollos protegidos. O misterio maior que teño eu, é dicir, por que vendes katanas? Que pode facer a xente con unha katana? Matar un porco con unha katana é unha barbaridade, o sea que non sei que pode facer. Poden intentar, é complicado. Vamos a ver, as katanas tes un mundo moi amplio porque é as artes marciales japonesas. Entonces tes espadas de exposición, tes espadas de corte para competición, e despois agora hai unha gama moi grande de katanas de series de anime. E incluso tes espadas que a folla en aceiro sin corte, pero agora xa hai unha modalidade que veñen follas en bambú. En que? En bambú. En bambú. En bambú. Porque hai zonas onde os cosplayers van a feiras onde non aceptan espadas de metal. Claro. E se van a dar. Para toda esta xente, tes unha amplia gama de espadas coa folla de bambú. Pero mira unha cousa, Salvador, que eu sei que a xente de Boiro é xente brava, pero entendo que venderás a máis xente que son Boiro, non? Terás clientes de toda Galicia ou non? Sí. Ah, menos mal. Sí, a ver, na página online pues vendemos a toda España. Vale. O tema da katana, o tema das artes orientales ten, bueno, ten a súa mística, ten moito seguidor, moito seguidor. Eu estou super impactada con esto de que se vendan réplicas e co todo o catálogo que ti te Salva. Como nai preocupada, dime, por favor, Salva, que non van facer a carta aos reis despois, o sea, previamente van a túa tenda e despois faise a carta aos reis aquí en Galicia, por favor. A ver, hai que partir de que as armas que nos vendemos nin siquiera están consideradas armas. Claro. Non disparan nada, bueno, as de réplicas, as espadas, o que falamos de espada histórica, son armas sin filo, é todo histórico. O airsoft, pois, dispara unha bola de 6 milímetros. Teño unha fantasía. Salvador, vamos falar de negocios. Eu teño unha fantasía. Manuel Obrero dixo que me quería facer un regalo este Nadal e eu pediñe un Kalashnikov. Por exemplo. Que lle pode costar a Manel? É para animalo. A ver, de unha réplica anda sobre os 200, 250 euros. 200 euros. Non é nada, profesional. Non é nada. Cómprame 3. Hai 7 ou 8 modelos diferentes
que incluso podrían estar por debaixo dese precio. O solto, non mereces menos, Antón. Salvador, moitísimas grazas. Francamente, a imaxe parece que estamos... Dinos. De todas maneiras, están todos invitados a pasar pola tenda e visitala. Por favor, moitas grazas, moi amable. Xa vou eu con Antón para que Iremos escolla antes Kalashnikov. da cea de empresa, non despois. Grazas, Salvador. Unha aperta. Moitísimas gracias a vos. Un espectáculo todo o catálogo Que que non ten te na crees que esa tenda. imaxe veña de Boiro, É que non? parece que estamos conectando con Estados Unidos. Totalmente. Sí, sí.